Os nosos poetas publicaban, sobre todo os do 27, os vanguardistas, non publicaban obras completas, senón que publicaban todos en unha revista. Pois fixen 7 poemas, compartos cos meus amigos. Deses 7, ao mellor das revistas salía un, había sempre unha selección. Neste caso, pois o director desta revista Héroes, da que só saíron 6 números, era Manuel Altao Aguirre, non? Un poeta moi recoñecido no 27. E publicou, entre outros, obras de Lorca, e aquí temos Rosa Chacel, cando falamos de 27 falamos case sempre de homes, pero tamén houve mulleres, verdad? As famosas Sin Sombrero, verdad? Temos a Rosa Chacel, que se dibuja a sí misma. Bueno, este todo de Rosa Chacel, o número 2. Aquí temos a Vicenta de Sangre. Este xa é un volumen heterogéneo. Se queríamos ler poesía, comprábamos a revista. Vicenta de Sangre, Concha Méndez, Miguel de Unamuno. Recordemos que Vicenta de Sangre foi Nobel. Concha Méndez, outra muller. Quen fixo as historias da literatura, non? Porque vemos que as mulleres publicaban. Aparecen, apenas estudiamos, verdad? Apenas Ernestina de Champurcín, Julio Supervielle, Luis Cernuda. Bueno, por que me interesa isto? Primeiro, porque foi dirigida por Altao Aguirre. Segundo, porque vemos que as mulleres publicaban tanto como os homes. Sin embargo, nas historias da literatura, a nómina e a foto sempre é dos homes. Agora, nos últimos anos, empezan a verse mulleres. E porque esta revista, estes exemplares, era de un intelectual coruñés, non? Don Carlos Martínez Barbeito, que tiña unha das mellores bibliotecas de Galicia sobre Galicia. Todo publicado en Galicia, de galegos, ou sobre Galicia, tiño, ou intentaba reunido. Tiña unha biblioteca de máis de 17.000 volúmenes. Algúns deles están aquí, non? Outros están na Fundación Barré e outros forman parte da súa herencia, tanto da súa familia. Bueno, Martínez Barbeito foi unha persona moi... un intelectual moi recoñecido, escribiu moitísimo sobre a Coruña e tuvo unhas relacións con os homes das 27, cos homes do seu tempo, non? Foi director, por exemplo, de Radio Televisión Española, foi director do Museo América en Madrid, é dicir, que tuvo cargos importantes. Contactou cos homes do 27 e a primeira vez que veu Lorca a Galicia, ele acompañou no seu viaxe por Galicia. Lorca viña con a súa compañía de teatro, con a Barraca, foron a Santiago e foron a Vigo e saen, non? E fixeronse amigos. Hai xente que di que máis que amigos. Bueno, non nos interesa eso, non? A cuestión é que na biblioteca de Martínez Barbeito hai exemplares firmados e dedicados por Lorca. Lorca, cada obra que publicaba, mandaba a Martínez Barbeito con debuxos, ás veces, e con dedicatorias preciosísimas. E estes exemplares da revista Héroes, hai poemas de Lorca e consta, ou aparecenos que os mandou Lorca a Martínez Barbeito, porque Lorca conseguiu que Martínez Barbeito publicase aquí tamén un poema, que non me acordo en que número está, pero está aquí, o de Martínez Barbeito, e hai unha carta na que Lorca lle di a Manuel Altao Aguirre: conocía un poeta coruñés, te ruego que, bueno, tal como falaban eles, non? Por favor, considere su obra para a publicación. E aquí está unha de Lorca, e verse en contra de Martínez Barbeito, probablemente a teña a súa familia, non recordo se estaba aquí, creo que sí. Bueno, é super interesante esta revista, forma parte desas revistas literarias do 27, e sobre todo porque hai pouquísimos exemplares, e aquí temos 4. Aí na Biblioteca Nacional de España, esta creo que non están os 4, non? Bueno, aquí temos Jorge Guillén, Lorca, José Manuel María Alfaro, Gerardo Diego, etc. E creo que, pola miña parte, xa está.